falar de algo que lle vai interesar moitísimo o noso bolseiro, porque de contado imos estar coa orientadora laboral Ana Concheiro, que nos vai aprender a vendernos ben nunha entrevista de traballo, unha situación que moitas veces non sabemos manexar. Community manager, designer, CEO... Isto non vale para nada. A ver, que paso primeiro, por favor? Community manager, 5 anos. Sí. Por que deixaches este traballo? Bueno, porque surdiume outra oportunidade. Cal? Dunha conserveira. E que ten que ver a conserveira con este traballo ao que te presentas esta tarde? Bueno, é que non sei a que me presento esta tarde. Ah, moi ben. O sea, ti ves unha entrevista sen saber a que ves. Seguinte, por favor. Hola, bo día. Boa tarde. Boa tarde. Comezamos ben. Que imos facer a entrevista cos cascos postos? En chándal. Isto que? Non se borra? E mira, ese piercing que levas aquí no nariz, podes quitalo ou non? Prefería non quitalo, a verdade. É que para nós é moi importante a imaxe. E máis se non vai cos piercings. Non. Fuches manager designer. Que onche fixo o currículo? Chao, repente. Non crees que hai que renovar as fotos con frecuencia? Non pareces nin ti. Pois sí, habrá que renovar, desde logo sí. Cales son os teus skills? Me gusta moito aprender, me gusta moito progresar. Sabes galego? A ver, fálame un pouco. Perfecto, outra mentira máis. O teu maior defecto? Un poquito terca. Traballar 10 horas ao día, como ves? 10 euros ao día? Sí, 10, 11. Cal é o teu horario favorito? Pois poder traballar pola mañá nada máis. Ah, carai, claro. Funcionaria. Cantas veces ao ano te pos enfermo? Depende do nivel de estrés. Canto máis estrés, máis enferma que me poño. Canto queres gañar? Non sei, depende de cal sexan as miñas funcións. Todas. Todas. Pois todos os cartos posibles. Como te ves daqui a 10 anos? Jubilada. Tres? Preso. Vale, seguridade, por favor. Vale, pois moitas grazas, xa te chamaremos. Moi ben, pareceme. Bueno, igual non te chamamos. Cambia o currículo, vale? Un consello. Estate pendente do teléfono, vale? Porque a xente nova últimamente non está pendente do teléfono. Mellor WhatsApp que chamada. Non, ao revés. Ata logo, Randy, veña. Moi mal. Espectacular a nosa compañera Alba Moledo como captadora de talentos. 7 de cada 10 persoas perden un emprego por non ter éxito na entrevista. Eu prefiro ser pouco galego e entón destes datos sacar que 3 de cada 10 sí que teñen éxito na entrevista. Pero xa estamos con Ana Concheiro, que é experta en todo isto. Que facemos mal nas entrevistas de traballo? Bueno, hai diversos motivos, pero en principio hai 3 tips que serían moi útiles para facer unha boa entrevista de traballo, tanto se os preguntan como se non, tanto se vamos para a NASA como para o McDonald's. Onda. Mellor para a NASA, Sí, bueno, poidendo elexir. Sí. Pero hai 3 cousas que son moi doadas e que poden mellorar moito o resultado da entrevista. A primeira é demostrar que queremos o posto, que realmente estamos entusiasmados coa idea de traballar nesa empresa, porque ninguén quere contratar a alguén que vai como segunda, terceira, cuarta opción. Entón, demostrar, estou moi contento por estar neste proceso de selección, levo tempo buscando un posto como este, eso é un bo comenzo para que... Ir de boa gana, digamos, Ir non? de boa Causar gana. ilusión por ese posto de Exacto. traballo en concreto. Vender actitude, Vale. boa actitude, xa temos moito gañado. A segunda cuestión que é bo que mostremos nunha entrevista é que a nosa experiencia e o noso coñecemento están conectados co que require esa oferta. O sea, coherencia. Sí, coherencia e capacidade. A selección de persoal é unha ciencia predictiva, non unha ciencia exacta, entón nós temos que decidir que persona é axeitada ou non para o posto en función do seu histórico, do que estudiou, do que fixo noutras empresas. Claro, Entón, demostrar un pouco que sabemos, non? Que a nosa formación ou a nosa experiencia laboral é perfecta, fíxate, perfecta precisamente para ese posto que están Claro. buscando agora mesmo, non? Pero temos que aprender a filtrar. Aquí menos es más. Temos simplemente que seleccionar cales das experiencias, cales das tarefas e das Cales funcións interesan. conectan co posto que estamos aplicando ou non. Porque se contamos todo pensando que canto máis mellor, o que facemos é un remexido extraño. É mellor que filtremos aquelas cousas que están conectadas co posto. Por último, a outra cousa que é moi evidente, pero que tamén a veces pode fallar, é o podo. O primeiro é que quero, o segundo é que sei, e o segundo é que podo, porque o mellor eu sei e quero un traballo, pero están Algeciras. Entonces, teño que ter unha disponibilidade xeográfica, horaria, teño que poder incorporarme no momento que a empresa solicite. Entón, deixar claro que estamos dispostos para incorporarnos tamén axuda a decidirnos por ese candidato. Vayamos un pouquiño antes, no currículo.
que estamos a facer mal? Quero dicir, que datos hai que poñer e que datos hai que obviar? Debemos poñer a idade, por exemplo? Debemos poñer a noso lugar de residencia? Debemos poñer se fomos delegados de clase? Bueno, a ver, para o currículum non hai unha receta perfecta e fixa. Dependendo do candidato e da oferta, temos que saber adaptar o currículum a esa oferta. Como regla xeral, a idade non é un dato relevante, sabendo un pouco as cursos que fixeches, a titulación que tes, xa nos facemos unha idea máis ou menos... Sí, se tes 25 anos de experiencia en algún sector, pois xa se sobreentende que non és un adolescente, non podes ter precisamente. 18, non hai maneira, non? Que máis cousas é O necesarias? lugar de residencia é necesario Sí. porque moitas veces tamén se quita a oportunidade de que che contemplen para algún traballo en concreto, non? Bueno, a calle, número e piso non é necesario, non é convinte poñelo, pero sí que a veces a localidade sí que pode ser relevante, porque claro, canto máis preto vivamos do noso posto de traballo, eso vai ser un win-win para o candidato e tamén para a empresa. Imagínate que eu pido para ir ao médico, vivo a 3 horas do meu posto de traballo, perdería casi a mañán enteira. De outro modo, a xestión serían máis... Bueno, sempre se pode apuntar o da disponibilidade xeográfica tamén, Claro. non? Sí, efectivamente. Estaba pensando, claro, estamos a falar de traballo, de aspirar a un traballo, moitos tipos de traballo diferentes, pero eu teño a sensación de que nos últimos anos o currículo, que ao mellor é moi importante para que nos chamen para unha entrevista, pero que cada vez é un pouco menos importante se non coñecer a persoa, non? Bueno, te estás falando de networking, te estás falando de rede de networking. Ah, bueno, sí, no, pero que a hora de querer isto que viste, de demostrar que eu quero, demostrar que eu podo, demostrar que eu sei, realmente distancias curtas, velo claro. moito mellor na distancia curta que nun papel, non? Claro, pero o currículo entendo que é o primeiro paso, non? Claro. Para chamar esa atención. O primeiro filtro que se fai nun procedimento de selección é o cribado curricular, que é o máis difícil de superar, porque aí compites con 300 persoas, non? Cando te convocan a entrevista, xa aí despois, non sei, 3, 4, 5 personas como moito, e xa vamos coa seguridade de que cumplimos os requisitos. Na entrevista xa temos un pen na empresa, porque ninguén entrevista a persoas que non cumplan os requisitos, que non teñan unha experiencia ou unha titulación axeitada, non? Bueno, ninguén, aquí no quen anda aí, Juan. Que pasou? Viñémonos arriba cun currículum que pintaba ben e agora cada mércores temos a visita de alguén moi especial, non? Charlie, pero Charlie ten currículo. Home, claro. Sí, claro, ele mandou o seu currículum e elexímolo. Imagínate como eran os outros. Queres que pasemos un segundo filtro, non? Digo eu que sería o momento. Pues veña, imos ver como é unha entrevista de traballo, unha profesional como Ana, e por favor que entre Charlie, a ver se por fin atopa un traballo. Charlie, é a tua oportunidade. Vou a repentir disto, vou a Charlie, este é o repentir. teu lugar. Mira, xa ven a trompicóns. Si ven. Ana, unha dúbida. Se tes un valeiro no currículo de varios anos que non estiveches traballando, iso te lo que xustificar? Bueno, se tes un buraco no currículum, probablemente na entrevista che pregunten por ese buraco, non? Porque os técnicos de selección temos a mente un pouco sucia e non pensamos cousa boa. Podemos pensar... Mal empezas, Charlie. Subindo os pesos da mesa, eu penso que non sei, Ana, o que... Agora vai vou con el. Agora vai con el. Aquí funcionoume co quen anda aí. Por iso, por Sí. iso. Terminando co do buraco. No currículum, se facemos un currículum cronolóxico inverso no que imos ordenando a experiencia dende a máis recente a máis antigua e hai un valeiro de 3 ou 4 anos, no currículum cronolóxico vais a ver. Podemos facer tamén un currículum funcional onde agrupamos as experiencias por sectores, pois experiencia en hostelería, experiencia en comercio. Aí o agujero se ve menos. Pero na entrevista, o técnico ou a técnica de selección vai tirar dese fío. Entón, cando hai un buraco, o mellor é explicar o que pasou. Pois estuve cuidando da miña nai que estuvo enferma, tuve un fillo e Claro, me dediquei a sinceridade. él. Pois estuve enferma e non pude traballar. Porque senón imos pensar pois, que estuvechedes na cárcel ou que non me queres contar algo porque non é cousa boa. Sí, hai que vender transparencia, digamos, para que non pareza que algo queremos ocultar. Estou un pouco preocupada porque, eu, sen entender nada disto, vin entrar a Charlie, poñerse nesa cadeira todo repachingado. É como a Bertín Osborne, como se acabaran de Sí. facer as ingles brasileiras. Pero Pois, demostras comodidade. todo mal, non? Todo mal. Todo mal. Bueno, o corpo tamén fala, non só fala a boca. E que dice? Cando hai incoherencia entre o que decimos e o que o corpo conta, pois facémoslle máis caso o que o corpo conta. Bueno, menos mal que non veu cos seus pais, porque esa é unha moda de agora, que Non moitos podía, non. da xeración Z levan os Estaban seus pais. ocupados. Iso é incorrecto, non? Bueno, eso é bastante pouco desexable.
bastante pouco desexable. A mí non me pasou moi a menudo, en orientación algunha vez, pero bueno, eu sempre lle digo, a cita é individual, para quen é a cita? Entón aí xa os pais van notando que solamente quero falar co interesado. En este caso, que temos aquí a Charlie sentado daquela maneira, consellos para saber que en canto cheguemos non a imos xa arruinar, imos ir polo libro, como se soe dicir. Que teria que facer? Que está facendo mal e como pode corrixilo? Estou moi cómodo. Charlie, Non, cómodo sí, pero... sí. A entrevista empeza antes de entrar no edificio. Hai que prepararse e concienciarse. Así que, ui... Oi, Charlie, chámate por teléfono. O móvil, evidentemente, apagado, non? Nunha entrevista é importante ter o móvil apagado. Claro, pero se só o teléfono ten que collelo ou non? Charlie, ti estás en búsqueda de emprego, enviaches currículums? Sí, o sea, eu non collín agora porque non conozco o número, pero... Claro. Non collo sempre, cando me chaman meus pais, sempre estou aí. Hombre, claro. Sí. E mira, Charlie, unha pregunta. Se te pides unha pizza, cando che timbre o repartidor abres a porta ou non? Sí. Pois Porque menos. quero comer. Pois menos. Pois se queres traballar tamén vas a ter que coller o teléfono dos números que non Pero que coñeces. pasa? Moito isto de que chaman a xente para seleccionaros para un traballo perdes esa oportunidade porque non collen o teléfono. Isto é moi me digas. habitual, sí. Non sei que lle Pero pasa. como Pero o coherencia, normal é non? que se deixe mensaxe, non? Se realmente estás interesado en contactar con alguén e non te colle, pois o normal é que deixes unha mensaxe para que poidas saber que ese número, tal e como estamos agora, que nos chaman a todas horas, bombardeando de anuncios, o normal é que deixes unha mensaxe. Non sempre se fai, non todo o mundo ten activado o contestador, meter un número dun candidato na xenda e redactarlle unha mensaxe, a veces pois non hai tempo. Pensade que, por exemplo, hai sectores como as ETTs que sempre van... Sí, non se toman tantas molestias porque teñen que facer un Claro. cribado moi extenso. Entón, primeira recomendación, isto sobre todo a xente nova, non? Sí, a Se xente chaman, nova... collede, por ver. Sí, se logo vos queremos vender algo, contarlle as Claro, gracias, pero non me tedes interesa, máis, pero- se estades en búsqueda de emprego, enviando currículums, aplicando ofertas, coller o número de teléfono, inda que sesa con 20 dígitos destos tipo centraliña, é importante que collades, senón non vos localizamos. Penso que moita xente se perde oportunidades por non estar localizable. É tratar de ti ou de vostede a persoa que nos entrevista? Bueno, en principio, podedes tratar de vostede por mostrar un pouco de respecto. deferencia e respeto. Normalmente os entrevistadores falamos de ti a ti, logo xa podedes cambiar de rexistro, pero bueno, que se vexa interés, que se vexa que te preparaches porque queres causar boa impresión, que eres educado, eso nunca lle fixo mal a ninguén. Está me poñendo mala, perdoa, que me meta outra vez, pero esa postura ao sentarse... Veña, non? Charlie, Claro, non dá un pónteme pouco de- así, denota indiferencia, como un pouco de pasotismo. Espalda... Claro, ponte aí recto. espalda venga. A cadeira non é cómoda, hai que dicilo, Sí, bueno, pero... Se non sabes que facer coas mans, agarra unha coa outra e así evitamos... Non así, non, Jesús. É que parece que estás rezando. E a roupa que leva? Como debemos ir vestidos unha A entrevista ver, de dá unha traballo? volta, Charlie, que non te vin ben. Bueno, vai de cores neutras, digamos, non? De escuro. Podía ser peor. Gracias, Charlie. Estaría. Suficiente. Non se recomenda ir con roupa deportiva, que non pareza que de paso que vou ao gimnasio, Sí, claro. fixen unha paradiña na entrevista de traballo, de acordo? Colores neutros, si sabemos a que empresa imos e podemos ver na web a indumentaria do xente que traballa ali, intentar mimetizarnos un pouco coa plantilla, sería unha boa técnica. Viñas de negro, veño de negro. Efectivamente, Contratado. nos chamamos por teléfono. Pois se te chama colle, ten a diferencia polo menos de coller. Bueno, Ana xa vedes que sabe moitísimo sobre este tema, que dá Estamos moi bons aprendendo moito, consellos. sí. Estamos tomando nota porque son consellos, bueno, para a vida, para as relacións sociais tamén. Moi útiles. E sobre todo para a busca de traballo. E tamén implementas ás veces cos teus clientes, cos usuarios, unhas dinámicas que se chaman Kahoot. Dixen ben? Dixeches ben. Vale, que un pouco nos indican si estamos ou non o día con respecto a certos aspectos relacionados coa busca de traballo. Imos reproducir eso en clave de xogo, se che parece? Veña, sí. vamos vale, a pues ver que vos divertirnos parece. un pouco. Imos plantexar unha serie de cuestións con varias posibles respostas. Vos, xogades os tres, vale, Beatriz, Moi ben, Juan e Charlie, xogamos. ti xa que estás fillo A xoga tope. tamén. Dades a vosa resposta e logo resolves ti cada Pero unha cal é das o traballo veces. que, si gañamos, cal é o traballo que nos das? Máis Pensade no traballo máis que vos dou se non gañades. Vale, vale, Veña, aquí hai que por castigo, senón non me funciona. Empezamos, vale? Así que atentos. Vale, empezamos con unha que penso que é bastante faciliña, pero igual A me ver. sorprendo. Que é o INEM? Temos varias opcións. A, Instituto Nacional de Emprego. B, a Oficina do Paro. C, un lugar para tramitar a prestación por desemprego. Ou D,
nada, porque o INEM desapareceu no ano 2003. A última, agora é o SEPE. Ti crees que a última? Por aí que pensades? Bueno, claro, é que ten trampa. Podería ser A, pero realmente sí, agora non se chama así. Por calvos de cantades? Eu diría o color rojo. Moi ben. Vale, moi ben. Bueno, pois resolvemos. Pois sí, efectivamente, inda que moitísima xente se lle sigue chamando INEM, o INEM desapareceu no ano 2003 e bifurcouse en dous organismos distintos. Un é o SEPE, que é o organismo estatal que tramita prestacións por desemprego e deseña políticas estatais. E logo está o SPEG, Servicio Público de Emprego de Galicia, que aí é onde fan intermediación, vos podedes apuntar como demandantes de emprego, é bo que teñades o voso currículum actualizado e as ocupacións das que queredes traballar ali registradas e, digamos, a administración máis cercana. É moi recomendable que quen este en búsqueda de emprego este inscrito como demandante do Servicio Público de Emprego porque lle poden chamar de ofertas e porque hai algún programa de activación de emprego, como son os programas integrados de emprego ou os obradoiros de emprego. Sí, formación, ¿no? Formación tamén para Iso desempregados. suma logo no currículo, claro. Suma no currículum e xenera emprego directo, porque, por exemplo, en obradoiros de emprego lles fan unha contratación dende o primeiro día, ademais de obter un certificado de profesionalidade. Entón, as oficinas de emprego a veces non funcionan todo ben o que deberíamos, pero que tampouco sabemos Tampouco empregalas. sabemos amortizalas. Pois tomamos boa nota. Veña, primeiro punto para Beatriz polo de agora, o posto de traballo é para ela, pero aínda queda xogo. Segunda pregunta, cal é o principal obxectivo dun currículum? A. Impresionar o técnico de selección. B. Conseguir unha entrevista. C. Chamar a atención polo teu atractivo. Ou D. Amosar que tes moitísimos coñecementos. Teño claro. A D, pa fliparse. O currículum é pa fliparse. Eu no meu teño, Charlie, traballa muchísimo. 2 días traballando en que anda aí. Con iso chegaría que xa puxo no currículum. Onde queira. A ver, que pensades por aí? Eu penso que a B. Sí, conseguir unha entrevista, non? Conseguir unha entrevista e logo xa, a partir de aí, amosar o resto. Bueno, ten sentido, pero que fale a experta, Ana. Efectivamente, o currículum non ten outro obxectivo que conseguir pasar a fase de entrevista. Unha vez que pasas a entrevista, o currículum xa queda un pouco de medio lado. Pero realmente é a criba máis difícil, como falábamos antes, porque hai máis competencia. Entón, Como currículum pasamos a entrevista, pero, amiguiños, agora chega o difícil, así que atentos á seguinte pregunta. Porque cal é o principal obxectivo desa entrevista de traballo, esa primeira entrevista? A. Convencer de que o traballo che fai falla, de que ti precisas ese traballo. B. Xerar confianza e amosar coherencia durante a entrevista. C. Que vexan que tes boa presenza. Ou D. Amosar que eres o candidato con máis formación que se postulou. Cal destas pensades que é a correcta? A B. Xerar teño tamén confianza e amosar coherencia. Eu tamén o teño claro. Eu aquí no can anda aí dixen, por favor, dádeme traballo. Ti serías vamos, que viñeche aquí cos de xeonllos a pedir o traballo, anda. E funcionou. E funcionou, Juan. Jaque mate. Home, pois parece claro, non? Que sería xerar confianza e amosar coherencia, non? Ao fin e ao cabo, na entrevista o que queremos é que esa persoa nos coñeza perfectamente e que podamos confiar nese traballador, non? claro, como decíamos antes, a selección de persoal é unha ciencia predictiva. Eu teño que chegar á conclusión de como se vai a comportar Charlie nun futuro cos datos que me está compartindo na entrevista. Non, estou chegando eu tamén á conclusión do que nos agarda aquí con Charlie. Veña, pois imos coa última, vale? Está xa para alumnos avantaxados. É efectivo enviar o currículum ao apartado traballa con nós dunha empresa? O típico traballa con nós, darlle esa ligazón e enviar aí o currículum. A. Só se hai ofertas abertas nese momento. B. Só se hai ofertas que encaixen verdadeiramente con o noso perfil profesional. C. Non, en ningún caso. D. Sí, porque te metes directamente na súa base de datos. Ollo que esta pode ter varias lecturas. Eu tería as miñas dúbidas. Que pensades? A última. A última. Para entrar na base de datos da empresa, sí. Bueno, que se non faz nada, realmente non vas conseguir nada. Eu aquí teño que dicir unha cousa, por iso dicía antes o do currículum. Eu hai moitos anos había unha oferta de traballo, había que mandar un currículo e non o enviei. Mandilles unha mensaxe e dixe, non vos vou mandar o currículo. Pero eu de vos chamaría porque perdedes a oportunidade de ter un traballador. E me chamaron. E conseguí un traballo. Chamar atención aí, claro. Realmente tratas un pouco, ás veces, de chamar atención, non? Bueno, a creatividade e a proactividade sempre son benvidas. Claro. Depende da entidade, podes acceder a eles por aí ou non. Hai que ser la cazampa, non enviar o currículo e poñerte aí unha frase tamén, xo digo. Cal sería a resposta correcta? Bueno, Beatriz está que se sale.
É moi importante utilizar o apartado Traballa con nos primeiro porque hai ofertas que non se publican. Hai unha cousa que se chama mercado oculto de traballo que non publicitas as ofertas por diversos motivos. Entón, cando ti te metes no apartado Traballa con nos, estás te metendo directamente na base de datos. Charlie, ti cando tes fame, que fas primeiro? Abres a neveira... Encántame os exemplos de mestra de preescolar que lle pon a Charlie. Eu resumiría todo isto, a ver se te estou entendendo ben, dicindo o seguinte. Beatriz e Juan, contratados, Charlie, xa te chamaremos, é iso, non? Bueno, gracias, eso é bon, non? Claro, claro. Bueno, moi claro, moitísimas grazas, Ana, quedou todo, penso que claro, sinxelo, hai que aprender a buscar traballo. A cousa é a posta en práctica, que sempre é o máis difícil, non? A teoría sempre é o máis doado. Bueno, pero hai profesionais de orientación laboral que estamos para axudar a xente. Igual que vamos a un sitio de uñas para facer as uñas profesionales porque queremos un bo traballo, para axudar a topar emprego, pois hai xente que traballa en servizos públicos, en concellos, en oficinas de emprego, en entidades, e logo hai empresas privadas como a miña nas que tamén axudamos a xente que quere que contrata os nosos servizos. Un ou outro vos van a axudar seguro. Contratada tamén. Sí, señor. Un aplauso para Ana. Gracias. Me voy. Pois de contado imos estar coas xolleiras Ana e Anabel, creadoras da primeira barra libre de xollas en Galicia, unha barra que non se sube á cabeza. Boa tarde. Hola. Hola. En que consiste ese novo concepto tan innovador para eventos ou bodas, por exemplo? Pois isto é unha barra libre que poñemos no momento do aperitivo, donde os invitados poden coller o que queiran da mesa como recordo do evento. Que orixinal. E tedes moita demanda? Sí,